Oxa que os regueifeiros viñemos facer historia. Ai la la, ai la la, ai la la, ai la la, ai la la. Son rapazada do Milladoiro, rapazada de Vila de Cruces e rapazada do Antonio Fraguas. Nunca na vida se xuntaran. É a maxia da música, da improvisación oral. Fortísimo aplauso para a primeira orquestra de regueifa do mundo mundial. Ai, estou moi contentiña de verche este teatro. E que digo che, ai Lupe, que che quede na memoria. Hoxe aquí todas xuntas imos a facer historia. E o premio é para Arrieiro e Chamiño pola cumbia do choque. Parabéns! A verdad que este premio vai pa Irlanda, vai pa Chamiño. En vez de enseñarnos, están tomando un café. Que somos os ganadores da categoría máis brava. Moitas gracias por este premio e con todo gusto temos compartir este premio con os seus compañeiros. Pero este que é? Canta xuntiña. Por tocarme a min agradecer ao xurado este premio que nos deron. Esta non foi doado. Aquí hai madeira regueifeira, Nos estamos moi contentas por o premio recibir. Tamén o noso instituto, que felicidade vir. Iván e Aroa, regueifa de coidar a terriña. Da justo ver tantas almas, daquela aldeña todos un gran bater de palmas. Estamos agradecidos, nos esforzamos moito, témolo ben merecido. Escoita esta melodía, soa na Galiza enteira. Case o noso himno, e chamase a Pereira. Ai la la, ai la la, ai la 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 la. Que pasa si ti a lo meu es bello? Se queres flow aquí che presto. Aprende dun 90, aprende do maestro. Oh, sí, non é bello. A verdad, el ten sentimento e representa no evento. Non é bello, unha persoa cargada de coñecemento. Somos persoas maiores, dándolle vida aos anos. ¡Viva a xuventude! É o primeiro premio que collemos. E vamos a seguir, que vamos a dar guerra. Así me gusta. Le transmite alegría e eles son no avante e vayan a onde vayan, van coa lingua por diante. E nosos de fundo ano elevamos nosa cesta, tiñamolo merecido, agora toca unha festa. As da muñeira, por os deberes. Por vir recoller o premio, hoxe non teño deberes. O máis malo é no brane que non se anda coa xente. Viva a regueifa de razón, e vivan os regueifeiros, viva o pulpo e a empanada e a carne oca. Para mí é unha honra absoluta o poder estar aquí, porque é a nosa obriga protexer tanto a lingua como a cultura. A saúde mental é unha cousa que moitas veces agocha. Bueno, moitísimas gracias por este premio. Nos vimos dende Vigo, dende un centro de acollida básica, onde traballamos principalmente con persoas con enfermedade mental. Todas e todos somos diversos, pero ela mostrounos un talento increíble. Forte, forte, revente o teatro! Mira como está o mar, meteste na auga e xa non se pode camiñar. Desde Ames veño aquí para darvos un consello, falar, cantar e escribir, facedeo sempre en galego. Sorprendida e abraiada, irei hoxe deste evento por ver toda a rapazada poñer na lingua o talento. Parabéns hai que vos dar polo mérito que tedes, pola graza ao regueifar, unha
Unha aperta merecedes. Como dio Xurxo Souto, somos un pobo de artistas. Como vedes, temos moito futuro que xa sodes presente. Vamos.